Queren salir do momento. Logo de 3 anos de estancamento do problema con estradas na parroquia lalinense de Bendoiro, agora vai ser a delegación do Goberno en Pontevedra a sede da próxima xuntanza. Tal e como había prometido o socialista lalinense Manuel González Aller, nesta ocasión estará presente o rexedor lalinense. É de esperar que esta reunión sirva para clarificar se as canalizacións se van a acometer, cando e se van ir á altura acordada ou van ser provisionais outra vez. A reunión celebrarase o vindeiro luns 20 ás 9:30 da mañá e na mesma estarán, ademais dos representantes dos veciños e do Grupo Socialista de Lalín, o alcalde. Para Aller a reunión terá que servir como mínimo para pechar o acordo do soterramento dos tubos cara a depuradora. A Asociación de Veciños, que se vai reunir este sábado ás 7, remitiu un comunicado dándolle as gracias aos socialistas lalinenses polo apoio recibido ata agora e invitando a Crespo a representar os intereses dos administrados.